Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Hoxe imos conversar nesta rolda de contactos que estamos a ter esta semana cos nosos representantes políticos, co concelleiro do PP, con Alejandro Sánchez Brunete, o encargado de responder hoxe por parte dos populares composteláns. Alejandro, benvido, moi boas. Hola, que tal? Boa tarde. Xa había un tempo tamén que non nos víamos por aquí pola entrevista. Efectivamente. Pois tocalle a vostede vir nunha xornada que foi bastante axitada, podemos dicir, no Concello, no Pazo de Raxoi, porque coñecíamos que o concelleiro Jorge Duarte finalmente vai declarar ante a Xustiza como investigado, que antes soíamos dicir como imputado, por ese presunto trato de favor aos locais de ocio nocturno da cidade, un asunto do que xa temos falado moito tamén nos nosos programas e que vostedes dende o PP estiveron seguindo moi de cerca, pedindo documentación continuamente. Vostede en concreto ten falado deste asunto. Temos que dicir que esta mañá coñecíamos esa condición de investigado ou de imputado de Jorge Duarte da man do propio concelleiro. Foi o propio Jorge o que compareceu ante a prensa para anunciar que recibirá esa notificación. A pregunta, para comezar, como recibiron a noticia no PP? Bueno, a verdade é que é unha mala nova, non? É unha nova en todo caso que o que fai é incrementar a desconfianza que os cidadáns poden sentir cara a un goberno que xa non suscitaba moita confianza, sobre todo no ámbito da xestión, e que agora vai suscitar máis desconfianza no que ten que ver coa ética pública. Por lo tanto, é unha mala noticia, aínda que en todo caso entraba dentro do probable dende o punto e hora en que xa nas semanas previas houbo funcionarios que tiveron que ir a declarar como testigos, non? A verdade que nós non coñecemos o alcance da investigación ou das diligencias previas que está a facer o Ministerio Fiscal. Parece ser que o Ministerio Fiscal está a investigar un posible trato de favor a uns locais frente a outros locais no que ten que ver coa imposición ou coa non imposición de sancións por determinadas actividades irregulares. Eso podería ser coincidente coa investigación política que o Grupo Popular abriu xa hai meses. Efectivamente, hai meses nós tivemos ao principio intuicións e despois algo máis que intuicións e indicios de que no que era a aplicación do réxime sancionador, no réxime de multas no Concello de Santiago se estaban producindo comportamentos un tanto extraños e atribuibles ao goberno de Compostela Berta. Esta é unha cidade, hai que lembralo, no que anualmente son centos ou miles de persoas as que son sancionadas, ademais, neste último ano de goberno de Compostela Berta incrementouse o número de persoas sancionadas. Pensemos, por exemplo, con os centos de persoas que son sancionadas no ámbito da circulación e do ámbito do tráfico, e no marco dunha cidade que xera moitísimas sancións, descubrimos que había determinados locais de ocio nocturno que estaban tendo un trato moi privilexiado, xa non privilexiado, sino un trato que podería, digamos, calificarse como non precisamente como non moi legal ou un absoluto legal, que consistiría en agochar determinadas sancións de determinados locais. Nos abrimos esa investigación, pedimos unhas explicacións no pleno, pedimos a comparecencia do concelleiro. A verdade é que foi unha comparecencia frustrante porque foi un exercicio de escapismo e posteriormente presentamos 15 preguntas concretas para que nos aclarase o por que si uns locais eran sancionados e por que non outros locais non eran sancionados, non? Estamos á espera de que resposten e agora recibimos a noticia de que o Ministerio Fiscal decide imputar ao concelleiro de Compostela Berta, Jorge Duarte, a fin de que se explique nun asunto que debe de ser máis ou menos coincidente coa investigación política que abriu o Grupo Popular. Supoño que vostedes dende o Grupo Popular quereran ser o máis cautelosos posibles, esperando a esa declaración ante a Xustiza e o que se poida decidir despois precisamente por parte da Xustiza. Pero non sei se a día de hoxe esperan algunha reacción por parte do goberno despois de que fora chamado como investigado ou como imputado Jorge Duarte. A ver, eu creo que hai que distinguir as responsabilidades políticas das responsabilidades que se deriven dunha actuación da xustiza, non? Pode haber conductas que non sexan delictivas, pero que sexan políticamente reprobables. Por poñer un exemplo, mentir. Entón, nese sentido, nos pensamos que xa o que o Grupo Popular ten descoberto a respecto do comportamento do goberno de Compostela Berta xa debería ter dado a asunción de algún tipo de responsabilidade. Agora, o que hai é unha imputación, e a pregunta
pregunta é se o feito de que un concelleiro se vexe imputado ten que dar lugar pois, a un tipo de responsabilidade, nomeadamente, por exemplo, pois a dimisión. Eu creo que coñecida a postura equilibrada e a postura prudente do Partido Popular a respecto de todo isto, non sempre dixemos que unha imputación non prexulgaba nada, que unha imputación, en principio, non debería dar lugar a unha dimisión, que eso debería producirse, pois, o mellor, nunha fase posterior do proceso jurisdiccional, pero tamén é certo, e eu creo que isto é moi importante suliñalo, tamén é certo que Compostela Aberta, dun xeito absolutamente voluntario, se comprometeu cos cidadáns no sentido seguinte: se algún concelleiro resultaba imputado, dimitiría inmediatamente. Polo tanto, resulta certamente sorprendente que os mesmos que anuncian e que se comprometen a dimitir no caso de que haxa unha imputación por prevaricación, cando son imputados, digan que non dimiten. Dende logo é sorprendente. O certo é que Jorge Duarte non anunciaba esta mañá a intención de dimitir do seu posto de concelleiro, pero sí dicía que poñía en mans do alcalde dúas das funcións que ten nese departamento, que son a de licenzas e a de disciplina urbanística. Non sei se isto significa algo para vostedes, que estes dous puntos en concreto si os poña a disposición do alcalde para que sexa el o que tome a decisión de excluílo desas funcións. Eu creo que esa é unha decisión que probablemente ese alcalde debería ter tomado hai uns cuantos meses, non? Cando se descubriu o comportamento irregular do concelleiro, é dicir, no ámbito da disciplina urbanística, pero cando o concelleiro propón isto agora, o propón como unha solución atenuada frente a outra posibilidade, que é a posibilidade da dimisión, que é a posibilidade a que eles mesmos se comprometeron cando se presentaron as eleccións. Eles, ademais, o asinaron e publicaron un código ético, un código supostamente ético, que di que nos casos de ser imputados por un delito de prevaricación en beneficio de terceiros, terían que dimitir. El foi imputado por un delito de prevaricación en beneficio de terceiros, en beneficio de determinados locais que verían exonerado a súa obriga de pagar unhas multas. A verdade é que el non dimite, é dicir, realmente é sorprendente. É certamente sorprendente, é curioso que eles propoñan unha determinada medicina, pero eles non se apliquen a medicina. Non quero ser eu con esta pregunta ou non quero incitar a ningún comportamento de vinganza ou de pois agora pásalle a vostedes, pero sí que cabe preguntar precisamente o PP por esta cuestión, porque viviuse no Grupo Popular de Santiago situacións de imputacións de concelleiros que finalmente o certo é que foron absoltos despois de que xa non formaban parte do goberno local. E Compostela Aberta, o goberno actual, si menciona moi a miúdo esta cuestión, cando falamos de moi diversos temas de actualidade municipal, si recorda moitas veces esa situación que se viviu no PP. Por iso lle pregunto un pouco cal é o sentimento ante esta situación. Eu a verdade lembro a un familiar que sempre me decía, todas as soberbias caen, non? Porque evidentemente estes señores foron absolutamente soberbios e absolutamente implacables nos xuicios que facían sobre os demais e agora son absolutamente condescendientes sobre nos xuicios que fan de si mesmos, non? Eso é evidente. O que pasa é que, como, de algún sitio, como vostede apuntaba, nos preferimos fuxir de calquera ánimo de venganza, creo que temos unha vocación como partido política, unha vocación humanística, equilibrada e prudente, e nos, dende logo, non imos organizar unha jauría humana como a que eles organizaban contra as persoas do Partido Popular que se podían ver nunha situación semellante. Entón, nese sentido, nós somos prudentes, o que pasa que ao mesmo tempo que somos prudentes e que entendemos que non hai que organizar unha jauría humana, o que si lles lembramos é que eles teñen un código ético libremente asumido, libremente publicitado, que utilizaron como un instrumento de propaganda para intentar gañar vontades electorais, e agora non se aplican o seu propio código ético. Non deixa de ser sorprendente e non deixa de ser unha certa estafa democrática, claro. Polo tanto, prudencia, pero recordar as súas propias leis, digamos. Evidentemente. Pois imos ir avanzando un pouco xa neste asunto tras ese coñecemento de que, como dicíamos, de que Jorge Duarte comparecerá ou declarará como investigado nese presunto trato de favor a locais de ocio nocturno da cidade. A raíz desa situación, desa investigación, comezáronse a producir unhas mesas de diálogo entre o sector hostaleiro co goberno e onde está tamén a oposición. O sector hostaleiro pedía
que se afloxara de alguna maneira un pouco a normativa dentro da legalidade, pero que non fora tan estrita, que puideran desenvolver as súas actividades con un pouco máis de normalidade, podemos dicir. A vostede parecelle correcto que estea a oposición dentro desas mesas de diálogo? E pregúntollo porque por parte do PSOE si se queixaba de alguma maneira o voceiro Paco Reyes de que era un problema que o goberno compartía neste caso coa oposición, cando noutros asuntos que non son tan complexos pois van un pouco máis por libre. Esa era un pouco a idea de Paco Reyes, que agora o alcalde acordáballe de compartir este conflito cos hostaleiros. Non sei vostedes de que opinión. Sí, bueno, podemos concordar, non, nese diagnóstico, porque sí é certo que cando teñen un problema e non saben como resolvelo, sentan a mesa a oposición nun intento de corresponsabilizar a oposición sobre a decisión que se tome. Nós a verdade é que fomos a esa mesa pois máis a título de observadores, porque decir, o que ali se podía acordar era unha decisión unilateral do goberno, non era unha cuestión que tivese que pasar en principio polo pleno onde estamos o resto dos grupos. Fomos a título de observadores, tiñamos certamente dúbidas porque desa mesa mal chamada de diálogo, decir, foron excluídos dun xeito moi claro pois os veciños, non? É evidente que na cidade pois hai un conflicto, digamos, de intereses ou de expectativas entre a hostelería nocturna e os veciños que lóxicamente pois teñen un dereito ao descanso, e a pretensión que pode ser lexítima dos hosteleiros, o mellor de relaxar un pouco o rigor de determinadas normas urbanísticas, esa pretensión debería dar lugar pois bueno, pois a escoitar o parecer dos veciños afectados, pero a verdade é que os veciños pediron estar nesa mesa, non solamente non foron invitados polo alcalde esa mesa, sino que nin sequera o alcalde nunha parte, nunha reunión independente, os recibiu para, bueno, pois escoitar o seu parecer a respecto das peticións que facía a hostelería nocturna, non? Por lo tanto, nos estivemos nesa mesa, bueno, pois con unhas certas dúbidas a título de observador. Agora parece, bueno, pois que van a intentar clarexar determinados criterios aplicativos da norma, todo o que sexa a seguridade xurídica benvido sexa, pero se iso implica, pois, ao mellor tomar unha medida que supón unha maior desprotección dos veciños, eu creo que os veciños deberían ser escoitados, non, para valorar se a medida que vai tomar o goberno é a correcta ou non. Vostede coñece ben esa área, esta problemática que xa se deu máis veces. Vostede ve unha solución que poida ser que non beneficie concretamente a ninguén e que beneficie a todos a vez, que sexa boa para todos as vertentes deste problema, bueno, veciños, hostaleiros... Evidentemente é un problema moi complexo, un problema que se deixou crecer, non? Porque o erro está en que durante moitos anos os autodenominados gobernos de progreso pois concederon moitísimas licencias para actividades de hostelería nocturna, sobre todo no casco histórico, ás veces tamén en determinadas rúas do ensanche, e ao final pois o que crearon foron unhas zonas moi saturadas de locais e con uns niveis acústicos certamente intolerables. Por lo tanto, nos atopamos nunha situación na que non é doado revertir a situación, eso é evidente, pero eu creo que pode haber pois unha batería de medidas que progresivamente pois si vayan revertindo esa situación, non a corto plazo, pero si a medio plazo. O que pasa que hai que ter vontade. Eu teño a sensación de que neste problema, neste conflicto de intereses, non hai precisamente moita vontade do goberno municipal de escoitar os veciños, non hai moita sensibilidade precisamente por eles. Eu poño un exemplo. Agora o goberno municipal vende suspender as licencias, por exemplo, para os hotéis, pero, sin embargo, non ven de suspender as licencias pois para que poidan abrir locales de hostelería nocturna con 300 persoas no casco histórico. Por exemplo, acaban de dar unha licencia pois para que abra un local de hostelería nocturna que vai ter unha actividade ata as 5 da mañán no corazón do casco histórico. Home, unha cosa é non revertir de hoxe para mañán a situación grave que se vive de contaminación acústica, e outra cousa moi distinta é agravala, que é o que están a facer. Precisamente esa moratoria que proíbe abrir novos hotéis acabase de ampliar ata o 2019. Vostedes están de acordo con que se dea esta situación? A ver, que pode traer de beneficioso para a cidade ou de negativo, neste caso? Claro, a ver, é evidente que empeza a haber unha certa desproporción no casco histórico entre o que son os edificios que se dedican ao uso do hotel e ao uso de vivenda, ainda que hai todavía moitos máis dedicados ao uso de vivenda. É certo que os que se dedican ao uso do hotel están crecendo. Isto pode supor un problema, bueno, pois porque ao final, se hai moitísimo hotel, o pouco comercio que queda, pois vai ser un comercio que atenda máis aos intereses dos turistas que os intereses dos residentes, polo tanto,
tanto, bueno, hai unha perda de servizos, e despois o feito de que se sigan construindo ou se sigan rehabilitando moitos edificios como hotel, eso que fai é incrementar o prezo da vivenda. Me explico, se eu quixera mercar no casco histórico non podería facer unha oferta para mercar ou para alugar unha vivenda tan potente como económicamente como podería facer quen queira facer do casco histórico un lugar para instalar hotéis. Polo tanto, pode contemplarse ou pode valorarse ou pode estudiarse esa medida de suspender inicialmente licencias que non podería ser por máis tempo de 2 anos. Con que intención? Pois evitar que se consolide ou que progrese unha situación que o mellor dentro de 2 anos coa revisión do plan especial é unha situación que xa non pasaría pois a ser legal ou que pasaría a ser estar máis limitada. Unha cousa que se pode estudiar. Que pasa? Que non se vai conseguir que veña máis xente a vivir o casco histórico por o mero feito de impedir que se establezcan os hotéis. Eso ten que ir acompañado de moitas máis medidas que favorezan a accesibilidade, que favorezan a existencia de menor ruido nocturno, que favorezan a instalación de servicios, etc. etc. E despois é unha cousa que tamén, é dicir, a mí particularmente me preocupa bastante, e é que unha cousa é decir, bueno, imos limitar, digamos, unha polución, unha extensión enorme dos hotéis para que non lle gañe moito terreno ás vivendas, a fin de favorecer pois que isto siga sendo un espazo residencialmente atractivo, non solamente un espazo turístico, que podería ese plantexamento, bueno, pois ser valorable, é cousa distinta, é dicir, imos impedir que haxa máis hotéis para que os que estean teñan garantida a súa rentabilidade. Eu entendo que o que xa está instalado como hotel prefira que non exista competencia, pero resistir digamos, limitar a competencia é algo moi perigoso, porque tamén o señor que ten un comercio, ten unha zapatería, ou ten unha froitería, ou ten unha papelería, tamén podería pedirlle ao Concello que non dea máis licencias para unha zapatería, para unha papelería ou para unha tenda, porque todo o mundo está sometido ás regras da competencia. Por lo tanto, eu creo que está o goberno misturando os argumentos e misturando as intencionalidades. E volvo a insistir, conseguir que veña máis xente a vivir ao casco histórico é algo que non se acada simplemente limitando licencias para hoteles, para apartamentos, etc. etc. Exixe moito máis, exixe, por exemplo, que se asilicen os traballos de revisión do plan especial e que se faga un esforzo, bueno, pois para dotar de máis servizos este espazo. Me facía yo esa pregunta porque mencionaba vostede o da moratoria. Quero rematar co tema de Jorge Duarte para pasar a outra cuestión. Como dicíamos ben ao principio, dende o PP estiveron facendo unha investigación, por chamala así, política, como vostede dicía, pediron documentación. Para rematar con isto, non sei se vostede quere contestar a esa pregunta, pero non sei se atoparon algunha conclusión ou algún indicio directo que vostedes creen que si houbo ese trato de favor. Evidentemente, por poñer un exemplo, sen dar nomes de locais, non? É dicir, hai o caso dun local pois emblemático, dun local nocturno do casco histórico que comete unha determinada infracción e o concelleiro non asina o expediente sancionador. En esas mesmas datas, por unha conducta semellante, eso sí, quizáis menos grave, asina un expediente sancionador contra un local do ensanche. Terá que explicarlo. Esos son os indicios máis claros, porque vostedes pensan que pode haber ese... Hai máis, quero dizer, hai unha negativa pois a asinar determinadas multas, xa digo, determinadas multas no contexto dun concello que xera centos e miles de multas, pero hai determinadas multas, é dicir, que son retidas, eso é evidente. O concelleiro, ademais, non dixo a verdade cando dixo que el paralizaba algúns expedientes sancionadores que conlevaba a posibilidade de peche. Non era certo, tamén paralizou expedientes sancionadores con simples multas e incluso expedientes sancionadores que non conlevaban multa de inicio, que o mellor o que conlevaban era o que se chama unha reposición da legalidade, volver, digamos, a estructura dun local ao seu estado orixinal. Nalgúns casos tamén o paralizou, pero o caso máis flagrante é o caso de 2 locais, un local, é dicir, do casco histórico moi coñecido, que comete unha determinada irregularidade, en concreto dúas irregularidades, e o concelleiro se nega a asinar o inicio de expediente sancionador. En esas mesmas datas asina unha multa por unha conducta semellante, posiblemente menos grave, contra un local do ensanche de Santiago. Pois aí queda esa aclaración de algo que comprobou o Partido Popular con esa documentación que foi pedindo. Cambiamos, polo tanto, xa de asunto. Esta noticia chegaba cando comezan as negociacións para elaborar os orzamentos de 2017, comezou xa ese proceso por parte do goberno, xa houbo algunhas reunións ou algúns encontros informais. Quería preguntarlle cal vai ser un pouco a postura do PP ante esas negociacións. Van vostedes facer propostas en concreto? Queren esperar a ver que
cal é ese documento que presenta antes o Goberno? Moi sintéticamente, estamos a expectativa e ao mesmo tempo somos escépticos. Somos escépticos porque o Goberno de Compostela Berta, consonte o seu carácter sectario, xa dixo que, bueno, que o PP pois non ia ser un interlocutor prioritario para eles e que, por lo tanto, a nosa opinión non lles interesaba tanto como a opinión do PSD, PSOE ou do BNG. Socios preferentes, dicían que serían os demais os socios preferentes, por lo tanto, xa sabemos que non teñen moito interés no que nos digamos. Aínda así, pois nos faremos, algunha suxestión ou algunha observación principal, pero lógicamente estamos á espera de coñecer o anteproxecto global dos orzamentos. O sea, que van a estar nese modo, espera a ver como vai evolucionando. En modo expectativa, sen moita confianza nas posibilidades de interlocución con este goberno, nin moita confianza tampouco no rigor orzamentario deste goberno, e sen moita confianza na posibilidade deste goberno presente os orzamentos que a cidade necesita, pero en todo caso, nós non somos sectarios e, bueno, pues estamos atentos ao que nos envíen. Precisamente dende o PP eran bastante críticos coa execución do actual orzamento, estaban bastante descontentos como se estaba a executar finalmente na realidade o que estaba recollido sobre o papel. Polo tanto, non sei que agardan de que poida pasar cos orzamentos de 2017. Agardan que poidan ser, non sei se dicilo así, pero máis realistas ou que se poidan executar. Bueno, que ese é un dos principios que lógicamente imos exixir, que o orzamento sexa realista. E despois, tamén como apuntaba vostede, ás veces sobrevaloramos o debate orzamentario, pero ao final o que hai que valorar tamén é o debate que se refire á execución do orzamento. De nada vale que ingresemos cartos e finalmente esos cartos non se traducen en unha prestación de servicios públicos porque a administración está paralizada, porque non é un goberno que sexa capaz de establecer prioridades e de impulsar o traballo administrativo. Pois para rematar, Alejandro, imos rematar con un tema un pouco menos complicado, podemos decir, imos falar da programación do Nadal, que xa está aí á volta da esquina estas datas, e vostedes dende o PP tamén queren que o goberno se implique un pouco máis, de alguna maneira reavivar a esa esencia do Nadal, que ao final plasmase en actividades, un pouco na vida que se lle dá á cidade nesas datas. Bueno, non sei se o goberno ten que implicarse máis ou ten que implicarse menos, non sei que será mellor para a cidade, porque o ano pasado se implicou e convertiron a cabalgata de Reis nunha carnavalada, non? Nos, de feito, pois levamos unha moción de pleno pois para pedirlle ao goberno que sexa mínimamente respetuoso, decir, coas tradicións, co que a propia estética, a propia ambientación navideña, e que, como digo, non volva a facer da cabalgata unha carnavalada. Dito isto, é certo que tamén se teñen que implicar, e non parece que se vayan a implicar moito. Eu quero lembrar, por exemplo, que dende hai uns anos, precisamente gracias ao Partido Popular, existe, pois, ou se instala unha pista de xeo no centro de Santiago, que é un elemento non solamente de ocio, sino que é un elemento moi importante de dinamización comercial. Bueno, pois este ano chegaremos ao día 20 e tantos de decembro e non estará instalada a pista de xeo, nin haberá xornadas de portas abertas. Bueno, pois xa sabemos que hai unha serie de recursos públicos que podían estimular o comercio, pois que non se van a dar neste Nadal. Pero xa digo que tamén nos preocupa todo o que ten que ver, bueno, pois co diseño da paisaxe urbana do Nadal, que, bueno, tendo o goberno que temos, sendo un goberno adscrito a outros gobernos que temos locais que tamén coñecemos en España, en fin, nos debemos o peor. A pista de xeo, por que consideran que se dá esta tardanza? Porque é certo que en algunhas ocasións, en algúns anos, nesta ponte de decembro, que a semana que ven xa estaba instalada esta pista. Bueno, é un problema, lóxicamente, de xestión, é un problema de xestión administrativa. A verdade é que é curioso que este goberno ten un problema permanente co manexo dos tempos, non? Porque, hai unha serie de obrigas que están, digamos, vinculadas a determinados períodos temporais ou estacionais, saben de antemano, dicir, que a principios de decembre ten que estar instalada unha pista de xeo, e a verdade é que non sabemos moi ben, bueno, por que se va a producir un retraso, que é un retraso que presudica ao comercio tanto do casco histórico como do ensanche. Bueno, pois agora sí que damos por rematada a entrevista. Teremos que seguir pendentes de todos estos asuntos que acabamos de falar hoxe no Preguntoiro con vostede. Moitísimas grazas, Alejandro, por acompañarnos. Gracias. E volvemos, como sempre, mañá con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas a vostedes tamén por vernos.